Ola, que tal, como están? Abrimos semana no Faladoiro, como sempre, con moitos temas que analizar. Está a folga de 48 horas convocada na Sanidade Pública Galega en contra do desmantelamento e a privatización da sanidade. A Asociación para a Defensa da Sanidade Pública fala de feito histórico. Tamén o PSOE, dende o goberno da Xunta, dicía hoxe o vicepresidente Alfonso Rueda, non hai razóns obxectivas que xustifiquen esta folga. Hai máis protagonistas na xornada de hoxe. A futura deputada Carmen Iglesias, elixida nas listas de Alternativa Galega de Esquerda e que hoxe acudía ao Parlamento a tramitar a súa entrada na Cámara. Haberá que ver se a acepta ou non Ague no seu grupo. Se non é así, pois terá que ir ao grupo mixto. Falaremos desa cuestión. Por certo, que Ague quere coñecer, exixe coñecer o balance, os gastos da viaxe do presidente Feijóo a Cuba, unha visita que para Rueda é positiva porque permite estreitar aínda máis as relacións co goberno castrista, porque permite coñecer de primeira man a situación dos case 40.000 galegos que residen na illa. Son cuestións das que imos falar cos nosos convidados de hoxe, a catedrática de Historia Marta Álvarez. Que tal, Marta? Hola, que tal? Un día máis. Moitas gracias. O profesor de secundaria Jano Leis, que é catedrático de Lingua e Literatura Española. Que tal, Jano? Benvido, unha vez máis. E o profesor da Universidade de Santiago, Xoán Bascuas. Que tal, Bascuas? Hola, que tal? Benvido tamén. Moitas gracias. Bueno, pois xa vedes que temos bastantes temas dos que falar, os que avanzaba na presentación, pero antes, como é costume no programa, sempre que temos ocasión, pois introducimos unha cuestión en clave local, non? Hoxe queremos facelo tamén así, falando dun asunto do que tamén se fala moito na rúa. Seguramente, vindo cara a Correo Televisión, atopastes un ou máis músicos destes de rúa dos que habitualmente tocan no casco histórico, algúns moi ben, outros non tanto, hai que dicilo. Non é que o goberno local queira facer un casting, como si se fixo en Madrid, pero si quere que eses músicos teñan un certo nivel, non? Entón, pois, introdúcese unha especie de filtro, non? Terán que presentar o seu currículo, os que queran tocar a partir de xaneiro, será un comité integrado por 3 técnicos municipais os que dean ou non a autorización a eses músicos. Non lle gusta moito a estes músicos ese novo filtro, pero os veciños da zona bella, a Asociación Compostela Bella, di que algo hai que facer, porque a Amendoa parece un sambódromo, non? Que é unha palabra que empregaban eles, e din que hai actividades de rúa que resultan insoportables. Bueno, nin vos nin eu vivimos na zona bella, pero algún, por exemplo, Xoán traballa por aquí nos arredores de Correo Televisión, e si, o mellor nos podes dar unha visión de como ves ti pois, esta polémica que hai na rúa cos músicos que tocan no casco histórico. A ver, ti que pensas? Hai que facer algo? Hai que regular un pouco máis esa actividade? Eu creo que este tipo de actividades sí teñen que ter un certo grau de regulación. A cuestión é o como e en que lugares, explícome. Cando falo de que ten que haber algún tipo de regulación, refírome a que ten que haber uns espazos habilitados para este tipo de actividades e que, ademais, esos espazos, bueno, pois, si sexan asignados polo Poder Público Municipal, polo Concello. Outra cousa é cal é a mecánica que imos seguir, porque neste caso se pide un currículo, e eu non sei se iso é garantía de algo ou de nada, porque ben vemos que pois, dispoñer dunha formación artística, porque non só para músicos de rúa, isto tamén é unha cousa que eu vou sinalar, é para calquer tipo de expresión artística que se desenvolva. O clásico mimo que está parado durante 4 horas, pois tamén terá que acreditar a súa capacitación curricular en este sentido, e eu creo que ese non é o procedimento e que, de logo, vai no camiño restrictivo, sendo ese o camiño, non? E unha cousa que me choca e me chama poderosamente a atención, ao mellor lanzándome xa a abrir outras posibles cuestións que poden ser debatidas, me choca coa relaxación que ao mesmo tempo está habendo, pois, coa normativa que tamén afecta ao casco histórico de Santiago, como son as normas de rehabilitación ou, por exemplo, a flexibilización que se deu nos últimos tempos ao respecto de tránsito de vehículos pola zona bella, non? O Partido Popular, que sempre se caracteriza por ser un partido pouco regulador, é moi flexible para cuestións que atinxen ao conxunto da ciudadanía e que tamén afecta a súa vida diaria, e nunha cuestión como esta, pois, ao mellor debería regular sí, pero por outro camiño. A ver, luces e sombras, Xoán. A ver, Jano, Marta, vos que pensades? A ver, bien, pues, vamos a ver, yo opino también que se debe de regular, es decir, porque yo tampoco vivo en la zona antigua, pero sí he sufrido alguna vez, cuando trabajaba en el ayuntamiento, pues el tener allí toda la mañana y todas las mañanas, pues la música de un gaitero, que bueno, que no lo hacía muy bien además, y entonces era un martirio, de verdad, era un martirio. Ahora, yo creo que el tema es decir, ¿dónde se va a poner el listón? Porque claro, esto no es ir a tocar a la Scala de Milán, ¿no? Entonces, ¿quiénes son los que van, los cualificados que van a decidir este sí, este no, y hasta dónde hay que llegar en ese listón?
en fin, me parece un poco difícil. Ahora, sí es cierto que yo creo que un poquito de orden y coto hay que ponerle. En todo caso, enriquece. Gusta vos, a vos, digo. Siempre nos gusta, sí. Tú vas por Europa y siempre te encuentras a gente, pues eso, cuartetos de cuerda, no sé qué, tocando y tal, que está bien, pero bueno, sin abusar y sin pasarse, como todas las cosas, o sea, que no sea en exceso, ¿no? Lo que no puedes es cada 4 metros encontrarte pues uno con una guitarra, después el otro con la gaita, luego los otros con la pandereta, luego los otros con, yo qué sé, con el instrumento este indio que no recuerdo ahora cómo se llama. Sabía que sabía Jano, ¿eh? Bueno, pues claro, entonces la gente que está viviendo en esas casas, para ellas tiene que ser un martirio. Yo lo comprendo, si tienes que trabajar, si estás estudiando. Tengo una amiga que está preparando oposiciones y la pobre está machacada. Entonces, yo creo que hay que regularlo. Ahora, ¿quiénes son los reguladores y dónde se va a poner el tope? Yo creo que ese es el meollo de la cuestión, ¿no? A ver, Jano. Bueno, vamos a ver, eu non vivo na zona vella, pero sí paseo bastante pola zona vella. Pero non é o mesmo, Claro, a mellor non é o mesmo. Quero dicir que eu non percibo ese problema como estades planteando e sobre todo con esa necesidade de regular. Eu creo que agora hai unha obsesión enfermiza por establecer unha determinada normalidade, un concepto de normalidade, que eu creo que ten que ver con un concepto moi conservador e isto creo que non é alleo a... Primeiro, que hai un precedente que foi o Concello de Madrid, o Ayuntamiento de Madrid, con ese famoso casting que ademais está absolutamente ridiculizado, hai por aí circulando por internet ridiculizacións dese casting. Bueno, que nas redes son moi imaginativos, pero... E logo, home, non sei ata que punto incluso está aí que marcalo nesta obsesión pola seguridade que ten últimamente o Goberno da Nación e o Partido Popular. La seguridade é importante, ¿no? Sí, evidentemente, a seguridade que é importante, é un concepto absolutamente democrático, un principio democrático que hai que... Pero, ahora, non percibo a magnitude do problema. Que pode haber en algún momento algún tipo de exceso, sobre todo na ubicación de algunha xente, porque poida interferir nos negocios, por exemplo, ou que ao mellor pois a xente toca os seus instrumentos moi fora de, diríamos, de prazo, de tempo, ou que ao mellor hai unha intensidade demasiado forte, pero creo que isto se pode arranxar sen ter que recurrir a ningún tipo de regularización. Eu creo que isto simplemente moitas veces, e eu creo que eles están perfectamente dispostos a algunha chamada de atención neste senso por parte das autoridades a través da propia Policía Municipal, creo que son temas que se poden arranxar. Hombre, que isto regular, insisto, que se regula, como se regula, como planteaba antes xa. Tiene que tener detrás algo en que apoyarse. Simplemente unha recomendación. Oiga usted, eu creo que, non sei, non creo, salvo situacións, non creo que haxa artistas de rúa que señan suficientemente incívicos como para que ante unha advertencia feita de boas formas por parte dunha autoridade... Marta, non o ten tan claro. Non sei. Se houbera, evidentemente, pois haberá que regular... Ora, a regularización, porque, digo eu, e como? Inevitablemente o casting, isto do currículo, claro, es que eso es lo que digo yo, é absolutamente ridículo. Que é un artista de rúa? ¿Dónde se va a poner el un artista de rúa non é un profesional que se está lucrando coa súa actividade. Un artista de rúa normalmente suele ser un transeúnte, normalmente teñe un carácter transeúnte, que están e non están, que simplemente para poder, ás veces incluso, é certo, están asociadas incluso ao mundo da indixencia, de certo modo, que busca a través da súa manifestación artística, máis ou menos artística, unha forma de sobrevivir. Que eso, cando chega un momento insoportable que non é compatible coa vida dos cidadáns, a vida cotidiana dos cidadáns, coa vida comercial, bueno, eu creo que hai que buscar fórmulas, que non necesariamente teñen que ser, diríamos, documentos estables, non teñen que ser regularización, pero que ademais que é imposible regular isto. Eu creo que me parece ridículo, non? Porque ao final decides non hai casting, si hai casting. Se hai tres personas que teñen que decidir este sí e este no, cales son os criterios? Pero sen velos actuar, Cales son os criterios? Sería mellor o casting ao final, poderíanos ver, a ver. Me parece que ese non é o gran problema, hoxe que ten Compostela. No, efectivamente. Os gaiteros hoxe a mellor non están na rúa, precisamente, non é o gran problema, pero... de Santiago. Para empezar, eu quero poñer en valor o insigne traballo dos gaiteiros e non acepto esa comparanza baixo ningún concepto. É dicir, os que fan ruido, ao mellor non son precisamente a gran preocupación do ruido, non son os que tocan na rúa ou os que fan espectáculo na rúa. O que eu vou é que
a práctica de músicos na rúa xa está regularizada agora, antes de que entrara en vigor a ordenanza da semana pasada. Isto é, hai uns espazos nos que sí se pode facer música, o que no que se restrinxe a música na rúa, claro que evidentemente non está pensado nin no ensanche vello, nin na parte nova de Santiago, sino que está pensado única e exclusivamente para o casco histórico. E para eso, pois, creo que na Rúa do Vilar, na Praza Inmaculada, no arco do Pazo Arcebispal, son espazos habilitados para tocar. Isto é, non podes facer unha Praza Obradoiro, por exemplo. Non? E con esa regularización podía ser suficiente, enténdese. A cuestión é, como se fiscaliza que eso se cumple? Isto é, que na calderería non hai ninguén tocando, por exemplo. Como se regulariza, pois, que efectivamente... Sí, na Galia, na Plaza de Cervantes... Claro, que non están en outros lugares. Plaza de Cervantes creo que sí se pode, sí. Plaza de Cervantes están, sí. A cuestión está, quen vai facer a fiscalización de todo eso? Quen vai mirar se isto acontece en outros lugares? E, de logo, como se compatibiliza coa cuestión curricular? Porque, insisto, un músico de rúa, pois, hainos, pois, efectivamente, haberaos que utilizan a rúa para ensayar e, de paso, sacarse uns cantos euros e anos que é a súa forma de vida, non? E a máis, a mí, o que máis me preocupa de todo isto é se verdadeiramente Jazzman vai ter que descubrir a súa identidade secreta para pedir agora un emprazamento, non? Por último, tamén existe unha autorregulación neste proceso, porque hai espazos que teñen pois un maior proveito económico e tamén está regulados polo Concello e que os propios músicos se turnan entre eles. Aí hai borrollito, parece, non? Claro, Parece. Hai procesos. Unha regularización, sí. Como los semáforos de Madrid, para pedir. Claro, esta non sei se será o máis adecuado. Bueno, pois veremos, non sei se alguén máis quere aportar algo, se non pasamos, veremos como se vai facendo ese proceso, xa estaremos tamén moi atentos. Bueno, imos falar dun dos grandes asuntos da xornada, a de hoxe foi a primeira das dúas xornadas de folga convocadas na sanidade pública en contra dos recortes, do desmantelamento, da privatización da sanidade, o que apuntan as organizacións convocantes que están moi satisfeitas, que falan de éxito histórico, que elevan as cifras de seguimento ata o 83%, cifra que rebaixa a Xunta ata o 22%. Sempre me chama a atención, non, esa disparidade de cifras que é algo habitual, non, en xornadas de folga como esta. Bueno, para mañá hai de novo folga e manifestacións nas principais cidades galegas. En Santiago, por exemplo, sairá ás 8 da tarde da Praza Roxa. En canto a reaccións que se suscitaban hoxe, eu querería poñer en riba da mesa dúas. A do vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, que dicía que non ve razóns obxectivas para esta folga, que mentres noutras comunidades se pechan hospitais e centros de saúde, aquí ocorre justamente o contrario, e a do voceiro do PP na Cámara, Pedro Puy, que dicía que, bueno, ve unha folga máis política que sindical, que, bueno, se vai encontrar medidas que non se van a adoptar como a privatización da sanidade. Bueno, na mesa, como se ve esta folga da sanidade galega? A ver, Jano, a túa impresión. Bueno, vamos a ver, eu creo que a xente está enormemente preocupada polo futuro da sanidade como servizo público. E hai motivos para a preocupación. Hai motivos para a preocupación porque temos o exemplo do que fai o Partido Popular en Madrid, donde dunha maneira xa aberta e descarada xa fai unha aposta decidida por un proceso privatizador. Eu non son un enemigo radical da privatización sen máis, pero sí son enemigo da privatización da sanidade. No caso concreto de Galicia, bueno, cal é o problema? O problema de fondo é que hai agromos de apertura de portas a unha posible procesos de privatización progresiva. Aquí cal é o motivo fundamental, independentemente xa dos recortes, independente do copago farmacéutico, independente de moitas cousas que xa se adoptaron. Aquí hai un fenómeno que neste momento está planteado e posto en riba da mesa, como pode ser o tema das unidades de xestión clínica. Bueno, claro, porque hai motivo de preocupación. Non necesariamente as unidades de xestión clínica é algo que realmente podemos considerar negativo por principio, en absoluto. É un tema que pode ser perfectamente discutible. Di a Xunta que era pedida tamén polos propios profesionais, isto non sei se ou non, pero sí que se apunta a eso, ese argumento. Eu teño moitos amigos nese mundo, creo que tanto así como solicitada e aclamada, non, senón todo o contrario. Pero claro, é que hai un precedente enormemente preocupante, e é a forma en como se plantea isto nun primeiro momento. Eu tiño aquí en riba da mesa unha publicación da lei de 24 de xullo pola que se incorpora ao ordenamento xurídico español directivas da Unión, do Parlamento Europeo e do Consello sobre prevención de entrada de medicamentos falsificados en la cadena de suministro legal. Por tanto, estamos hablando dunha cousa que aparentemente non ten nada que ver co que estamos a falar. E de repente
e de repente aparece unha disposición final quinta nunha lei que supostamente é para falar de medicamentos, falseamento de medicamentos, etc., de repente aparece unha modificación da lei de 16 de decembro do Estatuto Marco del Personal Estatutario de los Servicios de Salud, e onde se fala precisamente deste cambio de modalidade estatutaria por parte dos traballadores da saúde ou previsión deste tipo. Bueno, está claro que aquí hai un intento surrepticio de introducir un tema que non estaba na axenda. E, por lo tanto, lóxicamente na xente hai motivos de preocupación, porque eso sí pode ser unha cousa boa, ben planteada, como pode ser tamén unha porta aberta a procesos de privatización. E esta maneira tan falsa de plantear a cuestión é que a moita xente lle leva neste momento, bueno, non solamente a preocupación, senón que, ademais, por manifestacións da propia conselleira e por manifestacións de algúns dirixentes dos Sergas, pois, evidentemente, aquí se está falando de algo máis que simplemente unidade de xestión clínica, tal como en algúns sitios xa están postas en práctica en unhas zonas do territorio español. E, por lo tanto, estamos falando incluso de abrir as portas a un cambio no sistema laboral dos traballadores, de pasar dun concepto estatutario a personais laborais. E isto está aberto desta maneira tan extraña. Por tanto, lóxicamente, a xente está enormemente preocupada e, ademais, en isto, decir unha folga política, home, eu creo que a maior parte dos sindicatos convocantes son sindicatos, hai sindicatos médicos, de clase e hai sindicatos profesionais que casi todo o mundo identifica con posicións conservadoras. Por tanto, efectivamente, é unha folga política, pero unha folga política respondida masivamente. Sí, pero Omega e la CES son sindicatos conservadores. E la UGT... No, la UGT non convocou, lamentablemente. Non está. Comisiones. Pero aí está Omega, e aí está la Federación de Sindicatos Médicos, son sindicatos que todo o mundo identifica como sindicatos conservadores, ligados al PP. A ver, Xoán, ti que pensas? Concordas con Jano en algunha cousa, supoño que sí, non? Basicamente, o que pasa é que me vou circunscribir a reflexións que fixeron os representantes do Partido Popular e logo tamén enfocalo isto máis desde o punto de vista do usuario. Jano acertadamente o fixo desde o punto de vista do marco laboral, que efectivamente é un xeito de visibilizar que se está privatizando efectivamente a sanidade pública, non? Perdón, Rueda decía que non se estaba desmantelando a estrutura sanitaria, senón todo o contrario. Todo o contrario, desmantelala e construíla. E non se está facendo. Basta con ver o Hospital de Vigo, que está paralizado nunha concesión a unha contrata para a posterior xestión do servicio hospitalario. E, bueno, aquí en Compostela, canto tempo levamos esperando polo ambulatorio da Zona Bella, por exemplo. Unha eternidade. Non se está a construir. E decía tamén, logo Pedro Puy, que non unha folga sindical, senón política. Logo, como se pode separar o concepto sindicalismo de política? Non hai política no sindicalismo. Creo que, evidentemente, hai un percorrido ideolóxico en todo isto, evidentemente porque o concepto é distinto. Unha persoa afín á ideoloxía do Partido Popular se pode sentir moi cómodo con este concepto de sanidade, pero unha persoa que non está nese entramado, sino que está na óptica máis propia da esquerda, pois é evidente que non vai abogar por esa liña argumental. No tocante á cuestión que afecta directamente aos usuarios, hai pouco aprobouse no Parlamento Galego a Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias. E esa é unha porta de entrada clara á privatización ou á externalización, que é un xeito eufemístico de dicilo, para a sanidade pública. Ben, sabemos que é na idea de acortar as listas de espera. Quen non está de acordo con iso? Todos estamos de acordo en que se acorten os prazos para estar esperando por unha intervención cirúrxica ou por unha atención médica. A cuestión está en que, para poder garantilo, o que se fai é desviar pacientes doentes a servicios privados. É un elemento importante. Si ti, por calquer razón, non queres ir a un centro privado de atención, se te desmonta da lista e volves a empezar de novo no teu tempo de espera. Logo, ao mesmo tempo, se dá a cuestión que se fixo, bueno, ainda que isto que depende máis ben do marco legal español, bueno, o feito da perda de dereitos de atención sanitaria, sobre todo para aqueles persoas maiores de 26 anos e que quedan precisamente desprotegidas como consecuencia da súa situación laboral. Eu creo que sí estamos indo cara a un marco no que a xente vai perdendo dereitos no ámbito sanitario e tamén se está enviando cara a tecido empresarial privado a atención médica sanitaria pública. Por certo, cando hai unha complicación nun quirófano, cando hai unha complicación nun quirófano nun centro privado,
o que se fai con ese doente é mandalo de volta para un público, non? Eu creo que hai razóns máis que justificadas para esta folga, e, dende logo, outra cousa que chama a atención é que en outras ocasións o goberno da Xunta decía que a participación nas folgas era do 3, do 5%, e desta volta xa acepta que é do 22%. Bueno, pues para min xa é significativo. A ver, están preocupados Xoán e Jano. Marta, ti como ves este asunto da folga? A ver. Bueno, vamos a ver, yo, partiendo de la base de que todo el mundo tiene derecho a ir a una huelga, si le parece que debe de ir, y así está recogido en nuestra Constitución, a mí me parece que hay un poco, entre comillas, de exageración. Porque, digamos, ponemos la venda antes que la herida, es decir, por si acaso esas unidades de gestión van a terminar en una privatización, vamos a hacer una huelga. Porque nadie dice que las unidades de gestión terminen en la privatización. Y de hecho, hoy leí por la mañana en un medio una carta de 27 cardiólogos donde apoyaban total y absolutamente las unidades de gestión. Unidades de gestión que hay en muchas partes y en muchos países europeos. A Xunta di que aquí non van a ser privatizadas. Pues por eso digo, entonces... Se está traballando no estamos decreto, en todo caso. Partiendo de la base de que ya nos están mintiendo, ¿no? Porque como las unidades de gestión son el primer paso para la privatización, vamos a la huelga. Eso no quiere decir que efectivamente, dado que llevamos 8 años o 7 años con una crisis tremenda, en la sanidad haya habido que ajustar temas, haya habido que gestionar mejor, haya habido que recortar algunas cosas, porque, vamos a ver, seamos realistas, es decir, el dinero no llueve del cielo. Entonces, tuvimos una época de vacas gordas y ahora estamos en una época demasiado larga de vacas muy flacas. Entonces hay que mejorar la gestión, hay que intentar que las cosas cuesten menos dinero, siendo más eficaces, o utilizando pues otros medios. Entonces yo no sé por qué, ya digo, me hizo gracia, por cierto, un representante del MEDEC que decía, bueno, la administración dice que hay un 20% de huelguistas, nosotros decimos que un 80%, porque los señores que están cumpliendo los servicios mínimos también están en huelga. Hombre, eso me parece mucho decir, porque los señores que están cumpliendo los servicios mínimos, a lo mejor unos querían ir a la huelga y otros no. Se lo oí 2 veces, porque los señores que están cumpliendo los servicios mínimos también están en huelga. Dije, hombre, sorpresa, sorpresa, ¿no? Bueno, en resumidas cuentas, todo el mundo tiene derecho a ir a la huelga. Me parece que es una huelga, digamos, preventiva, entre comillas, y que efectivamente reconozco que ha habido recortes y ha habido ajustes, porque tiene que haberlos. Tenemos la mejor sanidad del mundo, intentamos que siga siendo así, pero bueno, efectivamente, en estos momentos, pues hay que ajustar porque hay menos dinero del que teníamos hace 10 años, hace 8 años. Y bueno, yo simplemente añadir una cosa. A mí me sorprende cuando la gente se pone muy alborotada, cuando dice que hay que pagar una parte de las medicinas. Oiga, yo llevo toda mi vida, y Jano también, pagando una parte de sus medicinas, O sea que vamos a ser claros, toda la vida. Y seguiré pagando una parte de mis medicinas. O sea que, bueno... Hai que axustar o tempo tamén, digo, porque se xedes breves, que imos moi mal de tempo. A ver, rapidamente, Jano, Vascos, o que queira. Vamos a ver, algunhas puntualizacións. Primeiro, a carta que liches hoxe de 27 cardiólogos defendendo o seu xefe. Non defendendo as unidades de gestión clínica. Bueno, no, pero allí están hablando de la unidad de gestión. Hai unha suposta acusación de algún sindicato con bueno, respecto ao papel do seu xefe de servizo e os 27... No, pero din abertamente. Salen en defensa da honorabilidade do seu xefe de servizo, etc. Das unidades de gestión colateralmente porque algún sindicato fixera unhas declaracións relacionadas entre os negocios supostamente privados dese xefe de servizo. Dicindo que había unha planta de Coruña que se privatizaba. E dixeron que non. Pero non era unha defensa a ultranza das unidades de xestión. En segundo lugar, eso de que, por además é unha cousa curiosa, porque no Parlamento Galego si se votou unha lei, non sei se rango de lei, de garantías sanitarias. Curiosamente, na que votaron a favor das unidades de xestión clínica AGE e BNG, co Partido Popular. Isto tamén hai que decirlo todo. E o señor Santalices di que esa lei que a que vale, que o decreto que hai a nivel de Estado, que non ten ningún tipo de relevancia porque Galicia é soberana. Non é certo. Non é certo.
Non é certo, prevalece a legislación estatal ao respecto. E é máis, aí hai unha contradición do Partido Popular, porque cando, por exemplo, se fala do tema do copago de fármacos de dispensación hospitalaria para enfermos crónicos, o Partido Popular precisamente está dicindo que aquí ten que aplicalo porque hai unha legislación superior a nivel estatal. O uno ou o outro. Sempre a legislación estatal sempre prevalece sobre a legislación de aquí. No, é que son moitas cousas, claro, eu agora teño unhas historias clínicas, pero, por exemplo, aquí hai un elemento máis de enorme preocupación, e é unha medida máis que preocupante, non? O que xa anunciou a señora conselleira de permitir o acceso dos hospitais privados e xeriátricos ás historias clínicas, por exemplo. Este é un fenómeno absolutamente privatizador, este é un tema, para min, gravísimo, e para moitísimos profesionais da sanidade pública enormemente grave. Por que? Hospitais privados que teñan acceso a historiais clínicos de enfermos, iso, vamos, aquí... Hombre, se el enfermo va a ese hospital, lógicamente necesitan ver su historia clínica, porque non van a atender al paciente sin conocer su historia clínica. Pero non poden acceder á historia clínica de un hospital público. De un paciente que va allí, por que non? Bueno, pero aquí é unha maneira, precisamente é unha maneira de facer xa o trasvase privatizador. Pero, Marta, es entrar en el proceso privatizador, es entrar en la cooperación, el eufemismo que utiliza los cargos del PP público-privado. Si tú tienes un cáncer que hay que operar urgente y te dicen, si usted se queda en esta lista, tarda 3 meses, y si usted se lo opera en el privado, lo operan mañana, ¿tú qué haces? No, claro, es que es un ejemplo diario. No es ese el discurso que se está planteando aquí. A ver, que Rizo, Xon Vasco, aquí nos mal de tempo. Non sei se serei capaz de facelo, o que si vou tentar ser sintético. Primeiro, o que dixo o da participación dos persoas que están en servicios mínimos seguramente eran os de Omega, o sindicato independiente, non? E o que facía referencia era a que dende a Xunta levaran o nivel de servicios mínimos ata prácticamente un nivel por riba de calquer outro festivo, tal e como determinaba o decreto, que decía, igual que nun festivo, pois non, 1/3 do personal sanitario tiña que estar hoxe actuando, co cal é difícil determinar efectivamente que grado había, pero que non, o que si é sorprendente é que haxa un volume de servicios mínimos por riba dun día normal. Eso que tamén é sorprendente. Falábamos... No tanto por encima, porque era un... Eu o que si quero ir é un concepto global, que é o da coartada ideolóxica. Porque isto, para min, é a clave de todo este concepto. Isto é, estamos nunha época de crise? Sí. Hai que buscar unha racionalización do gasto? Evidentemente. Pero que gastos son os que hai que racionalizar? E esa pregunta que nos temos que facer. E como facelo? Porque a sanidade e a educación non son elementos que teñan que ser en termos estrictamente empresariales rentables. O que nos ten que preocupar é unha máxima por riba diso, que é a integridade física e o dereito á educación. No caso sanidade, vamos ver, aquí a ninguén se escapa que tanto que está acontecendo en Madrid como as portas que se están abrindo aquí van na línea de favorecer as empresas privadas, tanto no xeito de construir o hospital de Vigo, como, por exemplo, no desvío que se vai facer agora a empresas privadas que son centros hospitalarios, porque no momento en que reciban... Que por cierto se está construyendo, el hospital de Vigo. Está paralizado ahora mismo. No. Ahora mismo está paralizado. Hombre, por Dios, estuve comiendo yo ayer con el señor que está poniendo pues o propio goberno recoñeceu recoñeceu que estaba paralizado. Pues reconocerá, pero ayer estuve comiendo con él. Insisto de todos modos, porque se o propio goberno recoñece que está paralizado, tamén llevan ben porque así non ten que pagar durante un tempo. O caso parecido como un modelo semellante ao de Madrid. Exacto. Pero vamos a ver, permíteme que remato así, porque e logo hai cuestións, porque ademais esos centros médicos privados van cobrar, non o fan por... Claro. Pois xa postos a gastar esos cartos, como xa se ten feito en outras ocasións durante o verán, co valirado de camas, de hospitais, pois desta vez, a mellor, hai que pensar mellor en como xestionar o público. E poño 2 exemplos. O primeiro, nese copago farmacéutico que ti decías, bueno, é que o pagamos todos toda a vida, que para iso están os impostos. Eu xa pago os produtos farmacéuticos nos impostos. Pero cada vez que vamos á farmacia e compramos un medicamento, pagamos unha parte. Claro. E iso pasou sempre. Pero eso se alborotou a todo o mundo. No, porque agora hai unha taxa adicional por riba en función do nivel de renda, teóricamente, hasta un tope máximo. Bueno, eso non se facía antes. Claro. Non se facía antes. E non había motivo para facelo. Hai outro xeito de practicar. Hai outro xeito de facelo. Por exemplo, a monodose. Mire, eu recoñezo ao Partido Popular que fixo moi ben o dos xenéricos, na anterior legislatura. Sí. Eso recoñezo yo. Pero tiña que dar un paso máis, ir ás monodoses, por exemplo, porque teño que comprar unha caixa con 30 pílulas cando vou consumir 15. Claro, pues, e por que non o fai? E falando de xestión racionalización. É a última? Última xa.
Agora mesmo se pon a experiencia piloto para 11.000 doentes para que podan chamar por teléfono e non ir ao centro médico. Sabemos canto costa iso? 28 millóns de euros para 11.000 doentes. Eso é eficacia na xestión? Pues no lo sé. Marta. Pero yo solo quería puntualizar una cosa. Vosotros habláis de Madrid, de Madrid, de Madrid. No, pero todo aquí, ¿eh? No, Jano, Sí, especialmente. País Pero, Valenciano, y claro, País el ejemplo de Madrid, y el ahora ejemplo aquí- de Madrid, el ejemplo de Madrid. y aquí se entra por la indirecta. El Partido Popular gobierna en La Rioja, gobierna en Valencia, gobierna en, yo qué sé, En algún en caso Castilla-La gobernar, Mancha, pues, decir, gobierna en muchos Extremadura. sitios. Y en ningún sitio la gestión se lleva como se está llevando en Madrid. Por tanto, no me vale Madrid, ese ejemplo. Valencia, sí. No me vale ese ejemplo. Aquí se está utilizando por outra vía, En por la vía de Extremadura non lle atrás, deixa por la Izquierda porta de Unida. atrás. Vamos, De aquí Izquierda vamos facendo Unida. cachiño a cachiño, De desmontando Izquierda o Unida sistema. falamos. De Otra. Izquierda E é Unida. máis o que decía Xan, que para mí é fundamental, ¿no? O tema de que en nome da crise o que está facendo o Partido Popular é a contrarreforma deste país. En nome da crise. Hai No, cousas no que estoy de acuerdo con eso. hai cousas. Está levando Sí, o seu No programa estoy de acuerdo con claramente Bueno, pois conservador. seguimos na pausa falando deso no que non concordades. Espero que a volta tampouco concordedes cas outras cuestións das que temos que falar. A viaxe de Feijóo a Cuba e a situación de Carmen Iglesias, que será a nova deputada do Parlamento Galego. Pequeno descanso, volvemos de contado.